seguida que cha colou, viste? Chamoulle toxo así menos de nada. Aí non hai respeto neste mundo para nada. Bueno, pois eu creo que mereces todo o respeto. Estamos aquí no Atlantic Pride con Daniel, o rincuncho de Daniel. Ainda que realmente é o rincón. É o rincón porque, bueno, outras épocas, outros momentos nos que un crea os nomes e aí quedan. E agora non se pode cambiar. A identidade que un ten, pois, se pode cambiar, pero está ben así. Bueno, pois non lle vamos a tocar. Aí queda. Simplemente que cando veñas ao Sacho Dixen, non sei por que lle chamamos Sacho Dixen, a verdad, pero bueno, o día que lle chamemos... Bueno, eu podo entender o porqué. Podes por qué, non? O día que veñas ao Sacho Dixen, ese vai ser o recuncho Aí de Dani. facemos o recuncho. Bueno, pois, a ver, cuéntame. Van, para a xente que non che conozca, entre eles, teño que admitilo que eu un pouco, sí que teño datos, pero non os suficientes. Contáme que é o recuncho, o rincón de Daniel. Pois unha cuenta na que... Cuenta con cartos. Unha cuenta, ojalá, máis gastos que outra cousa, na que falo de música, entrevistas a artistas, sobre novidades, todo sobre todo 100% música, é o que falo, máis centrado en música feita aquí en Galicia, sexa en galego, en castelán e inglés, aínda que tamén sei cousas que me gustan e me molan e merecen difusión, pois tamén lle dou a artistas que veñen de outras zonas da península. O sea que ti debes estar no top dos mestres, o sea, dos Martín Codas. Nominado algunha vez? Nunca. Nos. Pero o ano que ven, espero que sí. Nominarte tens que nominarte ti. Eu me propoño, pero ti te propós. Pero os que mandan non... No, pois a ver, non nos propoñemos. Aquí, a ver, a mí non me importa ser... A mí non me importa que ganes ti. Eu quero estar na final. Lo firmo. Que cabrón. Non dixo el, no, pues yo tamén quero que ganes tú. Non dixo eso. Non dixo eso. Fai tempo que a humildade a deixei perdida. Sí, mira, total, a ver, eu si quero... Hai algunha xente que xa o sabe, pero eu si quero estar na final dos Martín Codas, é por min. Pero si quero ganalo, non é por min. É por o que envolve o proxecto. É por Manuel. E o discurso, cando ganemos, o irás, pero pues está preparado. Por eso creo que gañareu, non quero que vaya nada para él. Pero eu realmente a min non me vai, o sea, eu non me gusta autopropoñerme para as cousas. A min gustaríame que os Martín Codas dixeran, bueno, pues aí este, vamos a nominar aquí a uns cuantos. É o que molaría. Pero non, hai que autopropoñerse. A min eso xa non me vai, pero, home, po currículum ser finalista molaría, ganar tamén, pero eu máis pasión teño por ser finalista. E ganar por este home. Porque eu, xa ves, eu veño aquí a pasear. No, pois cambio que o que traballe... Gaña ti. Gaña ti, entón. Bueno, pois veña, gano. Está dito, po ano, gano eu. Jana Turbegal, que eu son un ninguén. Bueno, falamos de máis cousas. Que pretendes facer e que tempo levas co Rincón de Daniel? Pois xa casi 5 anos, entre... Antes facía... Todo pós-pandemia. Antes non se facía nada. Eu empecé a facer Twitch de outra maneira, con outras cousas, e nun momento dixe, me gusta a música, vou falar de música, e empecé a falar dela. Tes algunha formación de la entrevista? No. A formación de la calle. Non se gusta o periodismo ni nada. Sí que me gusta, pero non o pude estudiar en su momento, e o que fago é todo, bueno, o tempo ir facendo entrevistas e falando, pois fai que, bueno, un poquinho mellor do que era antes, creo que sí que bueno, pois vas meter que enseñar moito, xa xixen antes. Bueno, cuéntanos algo de lo que conozcas, porque creo que eres máis daqui que eu, do Atlantic Pride. Que cousas reseñarías ti? O ambiente, creo que é un ambiente moi sano, un ambiente moi divertido. Ventilado. Un ambiente aberto. A ubicación, estar entre Praza de Pontevedra e aquí onde estamos hoxe nos jardines, fai que, bueno, xa eventos en dous lados ao longo de unha semana. Apostan por artistas daqui da terra que moi poucos festivales poden dicir que apostan por xente daqui, traen xente moi mítica, outros que non son tan míticos pero que están a un nivel moi alto, e apostan ademais por algo que creo que é moi importante, dan moita visibilidade ao mundo drag,
hai todos os días, ou casi todos os días, hai espectáculos drag, que tamén están como un pouco olvidados en estas celebracións e creo que tamén é algo a destacar como moi positivo. Falaba antes cos do coro Cores. Pareceme a min, ou desde a ignorancia crees que ao mellor teño algo de razón, que hai como unha música para o colectivo? Buah, ese é un melón... É que, a ver, eu vexo os cartéis e é como moi corta e pega, e non vexo algo metal aquí. O que hai, que só hai un moi bo amigo meu daqui da Coruña que defende moito eso, o que hai moitas veces é que se traen artistas ou se programan artistas solo pola espectacularidade ou polo show que fan, e non tanto como distí. Hai moitos artistas, como o caso de Ricky Merino, que fai un pop moi alegre, moi divertido, que é do colectivo e que non necesariamente é ese show tan chamativo como poden ser outros ou o mamarracheo que se lle chama moitas veces, que podría traerse pois, esos grupos de rock, grupos de tradi, grupos de moitos estilos, de xente do colectivo recoñecido e que son figuras moi importantes que sí que en moitos casos debería ser. É que, a ver, por exemplo, non me vai salir agora, no que é en Monterroso. Bueno, ainda falamos aí do festival ese. O das GOT? No. No, o Agroqueer, por exemplo, sí. Ali non hai isto, é máis tradi, non? Pero en general, nos que son máis urbanos, nos que son máis tal, sí que parece que houbera un cliché de ese tipo de música, e eu creo que dentro do colectivo hai tanta variedade como para poder haber moita variedade de música tamén. Aí debería, e creo que moita xente do colectivo non son do colectivo, entón tampouco podo falar moito por eles, apoio moito, pero non son. Pero creo que dentro do colectivo, por a xente que coñezo, defenden un pouco eso, que haxa esa representación un pouco máis amplia. Bueno, que crees que lle falta ou que crees que xa bota por fora do ben que están facendo no Atlántico? Como? Que cousas dirías que o están facendo espectacularmente e que crees que podría faltarlle o Atlantic Pride? Pois un pouco eso, o que están facendo co cartel, bastante do que estamos a falar, aí esa variedade, e faltar o que queiran que esta xente controla moito. O que evolucione e creza, non? Exactamente. Bueno, pois nada, despedímonos co rincón de Daniel, con Daniel, evidentemente, do Atlantic Pride. E vamos a continuar, porque ainda queda festa, Dios mío de mi alma. Chao, chao.